Pequenos, pero sempre importantes que institucións, empresas e particulares nos prestaran. Foi posible, Xavi, polas túas ganas, pola fe que tiveches sempre neste proxecto, porque semellaba e semella que tiñas unha débeda con moita xente, con aquela xente de branco que tiñas necesariamente que saldar. Foi posible económicamente, ademais, por moito menos, por moitísimo menos, daquela previsión inicial que a algúns, tamén a min, me meteu medo. A suma das pequenas axudas fixo posible o milagre. Aquela idea que naceu coa arribada ás terras de Olla dun fermoso tronco hai xa uns anos toma hoxe forma definitiva aquí, en Fontequente, para homenaxear a Marea Branca. Normalmente, na creación artística, o autor ten unha idea, concibe un cadro, unha escultura e busca os materiais para levar adiante a súa obra. Neste caso, o destino quixo que o tronco caíra nas mans de Xavi Garrido e isto condicionou a súa obra. O tronco díxolle que tiña que facer e que con el o tiña que facer. E xunto co tronco viñeron as outras pezas, os outros elementos que conforman o monumento. Monumento que gustará a uns, entre os que me conto, e a outros non. Tamén acontece co Guernica de Picasso, pero como a este, a ninguén deixará indiferente porque o monumento a Marea Branca está cargado de simboloxía. Ten unha forza que sobrepasa o meramente artístico. É o noso pequeno gran agradecemento a todos cantos participaron na limpeza das nosas costas e o recordo perpetuo a cantos nos libraron do chapapote. A Guarda é un pobo solidario, a Guarda é un pobo agradecido, a Guarda é un pobo que non esquece. Poderían poñerse 1000 exemplos de todo hilo. Por iso, a Guarda é a mellor ubicación posible para o monumento a Marea Branca. Do que é, de todo o que representa este conxunto, Xavi Garrido falará sen dúbida na súa intervención. O único que quero engadir é que se trata dun monumento inacabado. Inacabado porque faltan algunhas cousas do proxecto inicial que se irán completando pouco a pouco. Os tempos son os que son e hai que acomodarse a eles. Falo, por suposto, do asunto económico. Inacabado tamén porque penso que é idea de Xavi seguir recibindo esas pedras que chegan de todos os lugares e que completarán cada ano o conxunto. Inacabado porque medrará cada vez que unha persoa pase por aquí, se deteña un chisco e pense, siquera un segundo, na solidaridade de todas aquelas persoas que nos invadiron, no bo sentido da palabra, e que tinguiron de puntos brancos as nosas costas. Puntos brancos que, manada a manada, palada a palada, conseguiron acabar coas inmensas manchas negras. Puntos brancos que se voltaron enormes e taparon, co seu bo que facer, a Marea Branca. De realizado. Amigos, empresas colaboradoras, familia. A familia rompinlle moitísimo a cabeza con este proxecto. O alcalde da Guardia, porque sin él isto non sería capaz de leválo a cabo. Foi increíble, increíble o apoio que tiven por parte da Guardia desde o principio foi unha pasada. E non me quero esquecer que hoxe fai 5 meses que morreu meu pai. O 19 de junio morreu meu pai, que estaría hoxe aquí moi orgulloso. Vou a contar máis ou menos o que quixen facer. Fai 3 anos atopei na costa de Olla un tronco a deriva, un tronco increíble, que fomos uns amigos e eu, de metelo nun porto natural e evitar que o levase ao mar de novo. Despois de que botase ali un tempo, o cheiro que desprendía o pau recordoume o cheiro do chapapote. Entón, pensei en facer algo dedicado aos voluntarios, aquela xente que había chegado o que eu vivín a Olla, había chegado moitísima xente, duplicou a población de Olla, a axudarnos desinteresadamente
na limpieza da nosa costa. O que fixen foi poñerme en contacto coa prensa, que tamén teño que agradecer muitísimo, por certo, a labor que fixeron, porque foi un pesadiño. Cada 2 por 3 estaba pedindo, por favor, que publicaran algo para que chegaran máis pedriñas, e máis pedriñas, e máis pedriñas. En canto se publicou na prensa foi maravilloso. Dende un principio, empezaron a chegar pedras, chamoume Juan Martínez de Vasco Gallega, aquí presente, díxome vas a Porriño, elixes a pedra que ti queiras para poñer no monumento, así fun a Porriño, elixen esta pedra, unha pedra negra que me parecía moi adecuada, e cando o gerente me dixo que costaba, me quedei temblando, digo, bueno, acabo de arruinar ao pobre Juan. Unha pedra de $5.000 a tonelada, bueno, pesa casi 7 toneladas, calcula de vos, unha locura. Mais empresas se foron sumando, Teaxul, Nova Galicia Banco, a Consellería do Mar, todos aportaron o grande área para que aquel proxecto tan iluso que tiña nun principio se pudera levar a cabo. Eu, con isto, só quero agradecer aos voluntarios a labor que de verdad fixeron por nós. Se nos damos cuenta do que fixeron, é increíble. Nos primeiros días foi cando de verdad sacamos a costa galega daquela mancha, bueno, impresionante. Se vos parece que eu non sei falar, vou a falar das características técnicas máis que nada para a prensa. O tronco ahora mismo ten 17,30 metros de alto, a pedra son 6 toneladas 700 kilos, o sea, 6.700 kilos. O menir que mirades ali é onde van a ir as empresas colaboradoras, e mirar unha placa de inox coas empresas colaboradoras. A pedra xa os falei, é onde vai a ir o homenaxe a María Branca e tal. E logo o máis importante que ten o monumento, que son as pedriñas que nos chegaron de todas partes do mundo. Temos pedriñas dende Venezuela, Colombia, Nueva York, que esta vai durar pouco. Esta pedra que está aquí vai durar pouco, por desgracia. E si, tiña razón Freitas no monumento aberto. Quero facer un monumento aberto. Quero que todos os anos, o 19 de novembro, quero instalar máis pedriñas. Entón espero que os voluntarios, que ahora que isto va a ter un pouquiño de difusión e tal, sigan enviando pedriñas para aumentar todo isto. Confío en que con eso pois teñamos na Guarda outro lugar de referencia. Temos o Tegra, temos a costa, temos a Porta, pero Fontequente vai a ser outro lugar de referencia.